Non sei se é a mañá, que a cosa vai moi tranquila e xa queres empezar a darlle voltas ás cuestións, ou se non me explico, non? Si decirlle a un veciño que vaya construindo, que así aumenta a súa edificabilidade e que non vai a ter problemas despois, eso non é meterlle medo, todo o contrario, todo o contrario. Bueno, están eles para opinar, non? Eu non trato de meterlle medo. Medo, non sei, pero inseguridade, desde logo, que deben de tela xa, sin necesidade o que o BNG de o seu posicionamento, ni moito menos, non? E digo que deben de ter esa inseguridade porque, claro, aquí falamos de que levamos moito tempo con isto. Decíades no pleno donde se aprobou inicialmente o convenio con Endesa, o macro convenio, distinto deste convenio, que era o resultado dun arduo traballo que se iniciara entre o 2007 e 2008, que as veigas estaban nunha situación de abandono nos últimos anos, que tiñades unha serie de exixencias e requisitos irrenunciables, entre eles o tratamento urbanístico especial, tendo en conta o interés dos veciños do poboado das Veigas e do pobo en xeral, que non tuverades moitos problemas, cito literalmente, moitos non, moitísimos atrancos, que tiñades feito un estudo metro a metro en profundidade, que tamén era irrenunciable que non podía haber custe para o Concello. Por outra banda, a modo de compensación a todos os veciños, pois nese convenio marco, por despois facer o do poboado das Veigas, tiñades outra serie de peticións que tamén eran irrenunciables e eran terreos que considerábades moi importantes, nalgúns casos imprescindibles para o desenvolvemento económico, industrial, turístico e tamén social para as Pontes. Que se tuveran que comprar todos esos terreos sería totalmente imposible para o Concello. Decíades en setembro de 2015 que o proxecto das Veigas estaba totalmente definido e consensuado. Setembro de 2015. Proxecto das Veigas totalmente definido e consensuado. Decíades tamén que tiñades moi claro que no tema das Veigas non iba a haber lugar ao dereito de reversión. Decíadolo claramente tamén. Que a celeridade era a máxima, toda a celeridade por parte do Concello e de Endesa. Non só na tramitación urbanística, sino tamén no proxecto de urbanización que afirmábades en setembro de 2015 en breve. Bueno, pois atopámonos agora en xaneiro de 2018 cun expediente que é difícil, como digo, de valorar. Non vou entrar en todo aquilo que din os técnicos, tanto a Secretaría, a Intervención, como a parte urbanística, do que adolece das deficiencias que ten o documento, porque ademais ti mesmo o admites. Dis, ten moitos erros e seguramente terá máis erros, non? Porque non somos capaces de velos, pero outros o verán e demais. Home, son erros sin significancia, non? Pouco importantes. É dicir, que non se contemplen viales non é un erro importante. Que o convenio urbanístico que figura na documentación e o que tedes firmado non coincidan, pois non é un erro importante, non? Claro, aquí temos que valorar un convenio urbanístico e a pregunta é, cal dos tres? Cal dos tres é o que temos que valorar? O que ti nos pasaches para que fóramos vendo o convenio con Endesa, o que asignáchedes ou o que está na documentación. Sería interesante sabelo, porque claro, non coinciden, como ben sabes, non? Hai cousas que estaban, que ora non están, outras que se modifican. Bueno, si temos que aprobar ou non aprobar un convenio urbanístico, primeiro sería interesante saber cal é o convenio que temos que aprobar, non?
Importanos tamén moi moito esa consideración que ti comentabas no aspecto legal e que xa temos manifestado, incluído tamén na comisión, sobre si o suelo debería de ser urbano consolidado ou non consolidado. Claro, recordo que nunha das comisións onde falamos volviches co argumento de frotería, moi habitual no vosso grupo de goberno nos últimos anos, que era o do melón. Non estabas disposto a abrir ese melón outra vez. Bueno, nós tampouco entendíamos moi ben por qué. Ao parecer, non estabas disposto a abrir ese melón porque xa había un acordo con Endesa. É certo, ese acordo con Endesa xa ven de atrás, ven de cando foi a cesión da planta TEL, e ven, concrétase por escrito, asignado, cando falades do convenio con Endesa, este ao que me refería antes, e decían xa os compañeros do grupo da oposición que se aprobara pois previo á campaña das municipais. Ali, non sei se tiñades informe técnico xa, pero vos ali asignáchedes que o terreo era urbano consolidado. Figura no propio convenio. Claro, discutilo a estas alturas xa non ten moito sentido cando quen está gobernando e quen chega a acordos ca outra parte xa admite, xa digo, sin ninguna comprobación técnica, polo menos no expediente non figuraba, que era chan urbano, consolidado. Moi ben, a diferencia, como decían tamén os técnicos, o Endesa está cedendo por enriba do que debe de ceder, polo tanto, non debe de haber moita diferencia en que seña consolidado ou non consolidado. Bueno, decir que para os inquilinos non hai diferencia entre que seña consolidado ou non consolidado. Para o propietario, sí hai diferencia. E para o Concello, sí hai diferencia. E, ademais, tedes un argumento. Nese informe que se mencionaba antes por algún grupo tamén da oposición da tramitación ambiental, a propia Dirección Xeral de Urbanismo advertía da posibilidade de que se considerara como non consolidado. Por qué? Porque as obras que habría que facer, non son de pequena envergadura. Vos cifrádalas en 4 ou 5 millóns de euros. Non sei quen pode decir que eso non é importante, que eso non é de envergadura. Non sei. A nós, polo menos, esa montante parécenos de envergadura. Non temos esa capacidade económica. Creo que ti mesmo comentabas nun pleno, cando se falaba tamén do convenio con Endesa, que o que habría que facer no poboado das Veigas era levantar todo e actuar sobre todo. Claro, levantar todo para nós é unha actuación de envergadura tamén. Logo, nos entendemos que habería criterio técnico e habería criterio político para negociar non consolidado. E aí podríamos entrar a incluir propiedades que, como decía tamén a vosa portavoz no pleno do convenio con Endesa, son interesantes para o desenvolvemento social do Concello das Pontes e para evitar despois que teña custe para o Concello, que o vai a ter, porque vos mesmos xa admitiches que vades a comprar parcelas que hoxe aquí non están incluídas no convenio tamén. Por lo tanto, para nós, esa parte de consolidado e non consolidado é moi importante, e entendemos que habría argumentos de peso para intentar forzar esa situación a abrir o melón, ou cando menos non pechalo antes de tempo. Non pechalo antes de tempo. Xa digo, aí podríamos ter pé a unha maior forza na negociación. Si é que houbo negociación. A nós gustaríanos saber si realmente se negociou algo, ou si directamente se firmaron papeles. Vos decides que desde o ano 2008 negociáchedes. Este non debe de ser moi bon convenio, cando o convenio anterior, o de Endesa, admite que vades a ter compensacións. Si compensa Endesa algo, por algo será. Será que este convenio non é o mellor convenio posible, porque vos teñen que compensar. A pregunta sería se este convenio respeta aqueles dous criterios que decíades vos. Por un lado, os intereses dos actuales inquilinos, que estamos de acordo en que teñen todo o dereito a acceder á súa propiedade como no resto dos casos,
Por certo, e sin entrar no debate, no resto dos casos non houve convenio urbanístico, non houve convenio urbanístico en relación cos poboados anteriores. Logo, esa obriga legal que ti mencionas, que dis que negociache, pero que en realidade é unha obriga legal que aparece contemplada na legislación, que é a de urbanización, non cabía negociala no outro caso, non cabía negociala no outro caso. E a situación era moi distinta. Pero, bueno, vos falades de que os veciños teñen o dereito, nós, evidentemente, compartillamos con vos que teñen ese dereito, pero o dereito na mellor das condicións e no seu momento. Acabamos de preguntar, cando van a poder acceder á súa propiedade? Non se sabe, non se sabe. Decías, bueno, esta tramitación igual en setembro xa está aprobada. A min pareceme, e corrixireime, se hai que facelo, pois un criterio excesivamente optimista. Excesivamente optimista. Hai que sometelo a información pública 2 meses, con toda a seguridade, vai haber alegacións, é mellor que as haixa para corrixir moitos dos defectos que hai. Por certo, vamos a someter ou vades a someter a información pública un documento que está mal. Co cal, quen teña que vir a consultar o documento terá que consultar tamén informes. A pregunta é, por que carajo non sodes quen de modificar o documento con isto que se vos está dicindo antes de sacar a información pública? Por presa, desde o ano 2008. Bueno, se esa é a presa, polo menos facer as cosas ben, porque igual as presas, en este caso, non son boas. Home, a xustificación pode estar en que cada vez que os redactores do documento fan un documento novo, o Concello paga 20 e pico mil euros. Non? No Poboado das Veigas, o primeiro documento que sometiches a información ambiental foron 22.000 euros. Este documento que estamos debatindo hoxe, que ten erros graves, son outros 20 e pico mil euros. Imagino que, cando vayamos á aprobación provisional, haberá outros 20 e pico mil euros de outro documento. Home, se é por eso, non aforredes, que o faigan ben e sometemos a información pública o que realmente queremos aprobar. Vale, que pode ter erros, evidentemente, pero cando menos daqueles dos que somos conscientes non nos vamos a deixar pasar, vámonos a corrixir. Por certo, custe da redacción de documentación que é a primeira vez no que nos conocemos de historia deste Concello e convenios con Endesa, donde Endesa non asume ese custe. É a primeira vez. E non veñamos ca disculpa de que, non, legalmente é o Concello quen ten as competencias para facer as modificacións urbanísticas. Non discute ninguén. Estamos falando de quen paga os documentos. Vale? E temos convenios anteriores donde esa obriga era para Endesa. Aquí non aparece. Aquí non aparece. E podría aparecer tranquilamente. Non sería ilegal. Non sería ilegal, non? Bueno, pero estaba dicindo, si se cumplen ou non os intereses dos actuales inquilinos. Estamos dicindo que non hai un prazo para a compra, estamos falando da edificabilidade que tampouco a teñen clara, estamos falando de que a súa parcela non está ben definida. Curiosamente, cando no convenio aprobado no mes de decembro de 2016 de Endesa, entre as obrigas que aparecían, decía que no prazo máximo de 3 meses desde a aprobación plenaria do acordo, é dicir, decembro de 2016, 3 meses, entre outras cousas, o Concello obrigábase a concluir a revisión do proxecto de renovación de infraestructuras, obtendo un documento final para a súa presentación e tramitación. Decembro de 2016, 3 meses, xaneiro, febreiro, marzo de 2017. Estamos en xaneiro de 2018 e acabades de decir que aí non hai documento de urbanización. Por lo tanto, é curioso firmar convenios con plazos que despois non se cumplen. Logo, a credibilidade dos convenios será a que se lle queira dar tamén aquí. Temos 3 convenios, 3 textos distintos para o mismo convenio e despois temos que creer que o que pon aí é o que se vai a cumplir. Nos, os dereitos dos inquilinos, temos dúbidas de que se esteñan concretando. Outra cousa é que todos coincidamos en que os teñen, pero habrá que concretalos, non? En calquera caso, eso terá no que valorar eles.
O que sí nos toca de valorar a nós é o interés xeral. O interés xeral. E nós, en este caso, non vemos tampouco o interés xeral. Xa decimos, o convenio parecenos pouco ambicioso, está asinado xa, non? Pero parecenos pouco ambicioso, habría que ir bastante máis aló e podrías ir bastante máis aló, non? Cúbrense intereses que non son de interés xeral. Curiosamente, cando sometíchedes a información pública o convenio de Endesa, presentáronse alegacións, o BNG presentou alegacións, e xa adiantamos que en ese mismo sentido vamos a presentar a este convenio tamén, vale? No mesmo sentido que as presentamos anteriormente, pero recordamos que ali hubo unha entidade que presentou as súas alegacións, unha entidade que defendía os dereitos dos antigos propietarios, dos afectados por la lei de expropiación, que decían que debían de chegar a acordos amistosos para evitar males maiores, non? E, polo que decían, chegaran a acordos co Grupo Municipal de Goberno, non? Bueno, nos pedimos que esos acordos se reflectiran de alguna maneira, nos vimos, pero sí, non é menos certo que o convenio finalmente aprobado con Endesa abre esa vía para reconocer esos dereitos, que di que cando se vendan as parcelas no ámbito da relación laboral que hai, se queda algunha vacante, pois que o que fará Endesa será comunicarlle ao Concello para que o Concello faiga como teña que facer, non? Bueno, vos ahora dades a posibilidade a Endesa de ter parcelas edificables que hoxe en día non tiña. Por lo tanto, a propiedade Endesa vai a poder xestionar parcelas solares que hoxe non tiña, que van a ter edificabilidade, non? Bueno, nos preguntamos na comisión e unha das opcións sería que Endesa vai a monetarizar eso, é dicir, que o vai a vender. Bueno, sería unha posibilidade, pero tamén cabría a posibilidade de que encaixara a demanda desos antigos propietarios en esa línea. Evidentemente, aí non vai a ceder ningún inquilino, porque non hai inquilinos en esos solares. Por lo tanto, serían aqueles que podrían quedar vacantes, e non vai a ser que esos que quedan vacantes seña para cubrir a demanda que fixo no seu momento esa asociación, que, dende logo, non cubre o interés xeral, non? Mais ben o interés particular. Co cal, igual os intereses que vos estabades defendendo nesta presunta negociación, pois foron orientados de outra forma e non para o interés xeral. Xa digo, en canto ao interés xeral, por figurar non figuran nin siquiera os custes da redacción da documentación que debería de cubrirse por parte de Endesa, nin eso, siquera, non? Logo, para nós é moi millorable todo isto. O que vamos a facer é darnos a posibilidade de, no período de alegacións, incluílas. Facer esas propostas que ti pides de millora, vale? Pero xa te digo tamén, van ir na liña, na mesma que fixemos no convenio de Endesa, que rexeitáchedes con criterio político, non con criterio técnico. As nosas alegacións, é certo que algunhas se tuveron que rexeitar argumentando sen criterios técnicos, pero a maior parte delas foron por criterio político, pola vosa decisión. Nos vamos a seguir insistindo en que se concreten plazos dentro do convenio. Plazos. Se hai un proxecto de urbanización, deben de figurar prazos de execución. Se se quere facer nunha fase, pois que aparezca unha fase. Se se queren facer en 5 fases, que aparezcan as 5 fases, no que se queira, pero que aparezan. E despois un tema que a nós nos preocupa bastante e que a raíz das túas declaracións sobre esas parcelas que lle quedan a Endesa, que vai a poder mobilizar urbanísticamente, onde se decía que probablemente o interés seña vendelas e ingresar carto, nós nas alegacións que presentamos ao convenio de Endesa pedíamos que figurara tamén o compromiso de Endesa de non repercutir o prezo da urbanización na venta desas vivendas. Un compromiso de Endesa. Non é ilegal que apareza eso. Nos o que non nos gustaría, e creo que os inquilinos tampouco, é que ao final esos 5 millóns de obra se repercutiran sobre o precio de venta das vivendas e o tuveran que pagar os actuais inquilinos. Creo que non é un criterio que Endesa mantivera nos outros poboados. Non vai a ser que neste o manteña. E, baixo o noso punto de vista, sería algo que se podría negociar e aparecer no convenio. Vale? E non aparece. Por lo tanto, temos dúbidas sobre o que aquí plantexades, temos diferencias, e o que vamos a facer é reservarnos o dereito, entonces, para poder presentar alegacións.
Vale, Kiko, non sei, seguramente non che vou responder nin a cuarta parte das cousas, porque, como sempre, falas do que che parece, contas o que che parece, e punto. O sea, ao final, a de suelo urbano no consolidado tamén a colaches, porque tiñas ganas xa hai un par de anos de colala e decir que eso era mellor para o Concello, pero é obvio, e preguntáchelo na comisión informativa outro día, que non é unha cuestión opcional, consolidado urbano consolidado e non consolidado. Si esa discusión, o digamos, a elaboración de documentación empezou por aí, e de feito intentamos que fora un urbano non consolidado. Intentamos, e que hasta creo que se redactou, porque eso tamén entra na elaboración dos documentos. Aquí non é que se pagaran dúas veces un documento, sino que hai moitos documentos feitos moitas veces, porque ao largo de todos estes anos se manejou moita documentación. E hasta penso que é redactado un urbano non consolidado, pero que eso unha cousa é o interés político, e pensando que eso é o mellor interés xeral para os veciños, e ao mellor sí, pero que despois hai uns informes técnicos e xurídicos que din que nin de broma, e xo explicou outro día a secretaria, baixo o criterio da secretaria municipal, é un urbano consolidado, e seguramente é máis defendible. Entonces, si chegamos a ese punto, pues hai que elaborar a documentación de outra maneira. E non pasa nada. Que pasa? Que ti queres facer ver que tiñamos a opción de ir a un urbano non consolidado e que metimos a pata. Bueno, pois, non sei se metimos a pata ou non, pero evidentemente tamén se explorou esa vía. Sigues poñendo palabras na miña boca. Como dixo o concelleiro, adolece moitos erros, está todo mal. Non digo que teña moitos erros, digo que erros terá, seguro, algúns hasta de unha cifra, evidente, o está o informe do arquitecto, non é que teña erros, que hai cousas que se escapan, e evidentemente pode ter un persuicio, e nosotros damos ya razón ao arquitecto e o ponemos aquí que asumimos eso. A secretaria ten a razón que hai que concretar os usos, ten a razón nas cousas que di, pois evidentemente que sí, e como a ten, e non son discutibles, pois sino que hai que completar o documento, e neso estamos no próximo proceso tras a exposición pública de 2 meses de aportacións, pois evidentemente o documento se enriquecerá. Pero que un documento desta envergadura ten erros, vamos, é imposible que nos teña. Non é cuestión de que o equipo técnico redactor traballe mellor ou peor, sino que é así. Ti dis, joder, que se refaiga a documentación, pero que refacer a documentación leva meses. E entonces, chega un punto que, se esos erros son subsanables, están detectados, e podemos traerlo aquí e aprobalo conocendo esos erros e dicindo que lo vamos a subsanar, como poño na miña proposta de acordo, vamos a perder 3 meses máis. Parece que ahora non hai presa. E evidentemente o que non vamos a facer é adoptar ou traer aquí a aprobación un instrumento que vai a resultar evidentemente perjudicial para os veciños e veciñas do Poblado das Veigas, nin se nos ocurre. Pero tamén é certo que levamos moitos anos con este tema e agora chegamos a un punto de non retorno. É dicir, ti dis, ou tamén o decía a compañeira María, non, é que as cesións e todo isto con Endesa había que negociar máis, que sí, podemos negociar hasta o infinito, pero chega un punto no que unha parte di que hasta aquí e nosotros podemos ir turrando, pero ao final o que queda é isto parado e encallado, e penso que xa leva parado e encallado demasiados anos, porque decías antes, na nosa época facíase dunha determinada maneira, ou pagábamos nosotros a documentación ou a pagaba Endesa. Pois, cando foi o tema da modificación puntual, se preguntou a quen corresponde a iniciativa e o pago. E a secretaria dixo que era así. E se fixo así, punto. Non é opcional. Non me vou a poñer a discutir eso. Ou a ver se por 20 ou 40.000 euros vai quedar isto sin facer, porque o Concello non poña os cartos. O importante non é que o Concello poña os cartos para unha documentación técnica, que ao final costa pouco. O importante é que esta operación ao Concello non teña que pasar, repito, e é un feito que cando se asumiron as zonas comuns, equipamentos e zonas verdes do resto dos poboados, o Concello eso lle está costando un carto ao longo destes anos, e non é algo hipotético, é real que se pode computar, estamos a camiño dos 5 millóns de euros, e nosotros entendemos que eso non debeu ser así. Ti dis que non firmaste de ningún convenio urbanístico, pois firmáradelo, e o que teño claro é que para desenvolver o Poblado das Veigas aquí sí que hai que firmar un convenio urbanístico por narices, porque o propietario é un, e que se non chegas a acordos con el, eso non se move. E entonces entendemos que a situación do Poblado das Veigas chegou a un punto que hai que actuar. O documento garantiza os dereitos dos actuales inquilinos do Poblado das Veigas? Nosotros entendemos que sí, que nos perxudica. Evidentemente, isto requiere unha maior concreción, e o que pon aquí que garantiza
esas cousas que ti dis que che generan moitas dudas, evidentemente habrá que plasmalo nun proxecto de execución material, un proxecto de urbanización que tamén terá que informar o Concello, o técnico municipal de urbanismo, xurídicamente, e se vai supervisar perfectamente de que non se cometan esos erros en base ao que aquí se vai aprobar. E xa digo que isto non son as tablas da Biblia, sino que ven un período de delegacións públicas no que todos os interesados accederán á documentación e ao mellor detectan algún erro que seguramente o habrá e estamos a tempo de solucionalo. Tamén hai unha cousa que eu pensaba outro día, estaba mirando as modificacións puntuais que se fixeron. No 2003 fixose unha modificación puntual neste ámbito para que o Concello pudera asumir a gardería municipal. E eu pensaba, por que nese momento, e vosotros que sempre alardeades do ben que negociabas con Endesa, todo o que o tiñades de Endesa, por que naquel momento o millón non se colleu o toro polos cornos e dixemos, bueno, pois non só a guardería, sino que asumimos porque o problema co Poblado das Vegas xa existía daquela. E o millor, aproveitando que se facía unha modificación puntual dentro dese ámbito só para a gardería, pois podiste escoller e facer un documento máis amplio e dicir, pois resolvemos isto no 2003. E o mellor non estamos aquí ahora no 2018 resolvendo isto. Porque ti dis que podemos seguir esperando e manifestas dúbidas para que isto non vaya para diante. Pois eu entendo que o documento, tal como está elaborado, é un bon documento que garantiza, sobre todo para o interés xeral, que o Concello non teña que poñer un peso en moitos anos, digamos, para equipamento, para dotación de servicios xerais, sistemas, porque eso vai estar novo. Evidentemente, o mantemento, faltaba máis, terá que correr a cargo do Concello, pero aquí se establece un cálculo económico que a interventora manifesta que hai que, digamos, explicitar máis ou dar máis detalles. Tamén se pon aquí, na proposta de acordo que traigo este pleno, que se incorporará, pero evidentemente estes números non están inventados. Se pon que o saldo económico para o Concello é favorable. E o Concello non está buscando aquí un saldo económico favorable. Aquí o que está pensando é no interés dos veciños e veciñas do Poblado das Vegas que están vivindo nunhas condicións que ti conoces perfectamente e que hai que darles unha solución. E que entendemos, este equipo de goberno entende que con este documento técnico se lle vai a dar unha solución. É o principio da solución. A partir de ahora, que o millor hai que enriquecer o documento, enriquécese. Pero tamén está claro que ao final é o Concello quen ten o cazo pola man para o proxecto de execución material que se presenta no seu momento, o proxecto de urbanización que se presenta no seu momento, asegurar que non se salta ninguna das prescripcións que se establecen aquí para garantizar ese tipo de cuestións, que evidentemente se teñen que concretar aí e que ahora non se poden decir. Sí. Bueno, non vamos a entrar aquí nunha discusión de tipo técnico, non é a nosa intención. Decir que tedes un informe cando sometiches ao procedimento ambiental, chegou vos o 9 de maio de 2017 un informe da Consellería onde a Dirección Xeral de Urbanismo decía, entre outras cuestións puntuais, con respecto á actuación pretendida, sinala que a renovación da urbanización podería dar lugar a un solo urbano non consolidado. Iso que non di é a Dirección Xeral de Urbanismo, non di o BNG. Nos o que vos dixemos como BNG é tirade do fío, tirade deste fío. Curiosamente, ora decides que os informes técnicos avalan a cualificación como consolidado. Dío todo o mundo. Bueno, todo o mundo non. Ti mesmo na túa primeira intervención reconocías que había aí distintas opinións. Pois seguro que sodes capaces de obter unha opinión por escrito que diga que isto é non consolidado. E despois, entre unha opinión e outra, escoller a que máis vos interese, que é un procedimento moi habitual para vos. Cando se vos di que non podedes facer este pago, que non podedes aprobar esta factura, que non podedes facer esta contratación, hai un informe xurídico, aquelo que di do recrecemento inxusto do Concello, e facédelo. É dicir, non observades procedimentos de contratación, facédelo igual e despois, con un informe externo que é contrario dos técnicos, aprobádelo. Bueno, pois en este caso non vos descubro eu nada, é o procedimento voso habitual. Se interesa, úsase. Cal é o problema? O problema é que non interesou usalo. Por qué? Porque, insisto, non houbo negociación. Non pode haber unha negociación con isto enriba da mesa. Que negociachedes entonces? Que foi o que se negociou? Donde está o interés xeral aquí reflectido?
Donde se concreta o interés dos inquilinos? Nos non vemos. Por lo tanto, non sabemos moi ben que negociación houve aí. Gustaríanoslo conocer. Que é realmente o que se negociou. Non? De todas maneiras, dis, cando foi a da guardería, por que non fixéchedes? Vos levades uns meses trasladando, bueno, uns meses non, anos, trasladando, que claro, os italianos non son os de Madrid. Enel, cuidadito con Enel, para negociar con Enel é difícil. Mira, a negociación é Endesa, Concello. E nós, á vista do que estamos tratando nos plenos, á vista dos dous convenios que asinachedes vos, o máis grande da historia e este con Endesa, entendemos que si hai diferencias a respecto das partes que negocian, pero non están en Endesa. A diferencia da parte que negocia está aquí no Concello. Por que o BNG non negociou con Endesa un convenio das Veigas? Porque Endesa non quixo. E por qué? Pois igual porque sabía que era máis doado negociar con outros que co BNG. Probablemente. E ás probas me remito. Collede os convenios que vos asignades, collede convenios anteriores e valoramos a ver onde están as diferencias. Ti mismo acabas de decir, estuvemos negociando e hasta aquí chegamos, polo tanto deixámoslo. Hasta aquí onde? Hasta onde quixo Endesa. No convenio anterior con Endesa dixeches o mismo tamén. Insistimos, pero non fomos capaces. Non chegamos aí. A portavoz do PSOE no seu momento dixo que eran cuestións irrenunciables. E ora non aparecen por ningún lado. Ou é que dentro do interés social que falaba desde este convenio non estaba incluído esa residencia xeriátrica que vos queredes poner no Hospitalillo, que ademais acondicionades ao Hospitalillo. Coño, pois se tan prioritario é para vos, tan interesante é para vos eso, non? Pois, joder, negociade. Igual é interesante cambiar outros feitos, non? Cambiar outras cousas. Home, recordo que ao principio, no primeiro convenio que nos pasades, aparecía a Iglesia. É dicir, o Concello íbase facer ca Iglesia. Co Hospitalillo non, pero ca Iglesia. Non sei cal é o interés xeral de que o Concello se faiga ca Iglesia. Non sei. Igual hai algún proxecto como co Canle 4. Igual hai tamén algún proxecto turístico ou algo por aí. Non sei, danos igual. En calquera caso, volvoche a decir, esa... bueno, perdoa se te ofende, prepotencia, vou a decir. Igual me equivoco no término, non? Perdoa, xa digo, pido disculpas, tamén. Pero eso de que non vamos a parar por 20 ou 40.000 euros, bueno, ese desprecio a cantidade económica, cando os cartos non son os de un, senón que son os de todos, eso molesta bastante, non? 20 ou 40.000 euros que non teño por que pagar son como 4 millóns que pode costar o proxecto de urbanización. Se non teño por que pagar, nos pago. De acordo? Nos pago. E dígoche, mira, convenio de 1988. Di, Endesa asume los gastos de redacción del plan especial y del proyecto de modificación de las normas subsidiarias del planeamiento mencionados, tal. Gastos de redacción de proxecto de modificación de normas subsidiarias. 1988. Convenio de 2004. A documentación técnica para a tramitación dos expedientes de modificación e de desenvolvemento das normas urbanísticas vixentes para a execución dos proxectos mencionados, elaborará Endesa en colaboración co Concello das Pontes. E son convenios aprobados e executados. Non sei onde está a dificultade de que Endesa poda pagar nada, 20, 40.000 euros. Por certo, 40.000 a día de hoxe. Cando remate todo o proceso, falaremos de cal é o custe real de todo eso. Vale, Kiko. Primeiro, creo que non actúo con prepotencia, simplemente non é o meu estilo, non é o meu estilo. E se me interpretaches mal ou alguén me pode interpretar mal, incluso te agradezo a chamada de atención porque así tamén me explico mellor. É dicir, cando eu teño que valorar si a circunstancia a hora de afrontar unha modificación puntual, que repito, responde sin ninguna dúbida ao interés xeral do Concello, sin ninguna dúbida, eso por diante.
Segundo, responde ao interés xeral dos veciños e veciñas do Poboado das Veigas, sin ninguna dúbida. Se eu sei que é do resultado desa operación na que o Concello ten que poñer nunha redacción dunhos documentos 40.000 euros, pero consigue a integración na malla urbana, no tecido, no pobo, por fin, do Poboado das Veigas, que os viais señan públicos, que os equipamentos señan todos os veciños, que as instalacións deportivas señan todos os veciños das Pontes, que as zonas verdes señan todos os veciños das Pontes, e que aquelo teña unha calidad de vida para os veciños e para o resto dos veciños do pobo que poden disfrutar daquelo normal, xa non digo excelente, pero normal, conseguindo que a empresa propietaria invirta o que ten que invertir, dame igual se son 4, 5 ou 6 millóns de euros, pero que o faiga. E iso o conseguimos con este instrumento, comprenderás que o saldo económico da operación non é malo, para o interés xeral, para os veciños de todas as Pontes e particularmente para os veciños do Pobo das Veigas. Entendo que ese saldo económico non é malo. A eso me refería, non a que a este Concello se van os cartos, nin que os tire, nin que os malgaste. Por tanto, gracias por permitirme que o aclare. O de nosotros negociábamos fantásticamente, vosotros non valedes pa nada, bien, vale, eso xa o teño escoitado aquí moitas veces, vosotros facíades unhos convenios fantásticos e nosotros non. Calquera veciño das Pontes, porque todos temos a alguén que traballa ou traballou en Endesa, un primo, un tío, un irmán, un pai, da igual. Pregúntalle a calquera si a Endesa de hai 10 anos ou 15 ou 20 e a de agora é igual. Que non cho diga eu, que cho digan eles. Pero eso, aí xa non vou entrar en máis explicacións porque non fan falta. Eso sí, vosotros daquela erades unhos fantásticos negociadores. E repito, sendo tan fantásticos, eu todavía a día de hoxe non entendo o que pasou co poblado da Madalena, do Muiño e da Fraga. Non entendo. Que non firmastes un convenio urbanístico? Pois firmáradelo, que vosotros daquela negociábamos fantásticamente ben e evitamos, repito, constatado, cuantificado, ao largo destes anos, vamos en casi 5 millóns de euros de todos os veciños das Pontes gastados en algo que baixo o noso punto de vista se fixo mal. E iso sí que está cuantificado. Non é a ver que resultado económico deste convenio. A recepción dos outros poblados sí ten un resultado económico, entendemos que negativo para o Concello. Entonces, quixemos non repetir ese erro. E iso ten que quedar claro. Podemos seguir turrando, peleando e negociando, pero cando un das dúas partes non quere negociar ou che di hasta aquí, ti podes seguir turrando. Que me preocupa a mí? Que lle preocupa a este equipo de goberno? Que desta situación hai unhos reféns. Se hai 224 vivendas no Pobo das Veigas, están ocupadas 2/3, pois é moita xente refén dunha situación dunha negociación que según ti ou según parte da oposición podíamos prolongar sine die porque non pasa nada, pero ti sabes, o que pasa que non o explicas, que sí pode pasar algo. Pasa moito. Primeiro, que hai unha xente que está vivindo en unhas condicións que entendemos que non son as axeitadas e que entendemos que este documento vai a permitir revertir esa situación. Segundo, eso depende de un acordo ou dunhos acordos entre unha empresa e unhos traballadores que non son, entendo que non son cosa deste salón de plenos, pero sí non podemos obviar que existen e que sabes, ou que sabemos, que están mudando moi rapidamente e que o mellor convenios e acordos sociais entre esa empresa e esos traballadores que estaban garantizados e blindados de hai moitos anos, de repente están cambiando. E non vou entrar en aspectos concretos, pero o mellor agora empeza a cambiar tamén no da vivenda. E entón nos encontramos que se seguimos negociando, resulta que a empresa cambia os acordos e se producen consecuencias que naide quere. Non sei se é unha realidade ou é unha posibilidade, pero está aí, é algo que ronda no ambiente. E, polo tanto, chega un momento que despois de tantos anos hai que tomar decisións. E tratamos de facer o documento técnico mellor, que garantice, primeiro, o interés xeral, e creo que o garantiza, e segundo, o interés particular, que é tamén xeral, dos veciños e veciñas do Pobo das Veigas, que vai xerar unha situación boa para o Concello. Primeiro, que eso se vai poñer ao día, e segundo, que unha vez que eso se poña ao día, as parcelas señas solares, se produza a ansiada ou desexada venta, vai xerar un tráfico económico a nivel reformas e a nivel mantementos e a nivel de todo, que vai xerar, creemos que unha economía boa para o Concello e creemos que vai generar empregos no Concello. E iso, se non é bon para o Concello, pois que vaixe alguén e o vexa. Polo tanto, deixemos de darlle voltas a isto, está moi ben, repito, vamos a facer unha aprobación inicial dun documento que vai a exposición pública, que se pode modificar nas cousas, repito, que se nos escaparan unas cousas que se entendan que se poden mellorar, pero xa tal como vai, corrixidos evidentemente erros materiais que son disculpables e que non se deben tomar en conta, con este documento o interés xeral está salvaguardado. E con este documento se abre unha porta
para unha posibilidade que moita xente está esperando e garantizando, non digo que se vayan, pero o mínimo de dereitos para que as parcelas se manteñan no estado actual. Ti podes entrar en, pois, dime a edificabilidade. A edificabilidade, pois, haberá parcelas que admitan edificabilidade e parcelas que non. En todo caso, todavía é unha cuestión que está aberta, pero nosotros entendemos como Concello que este documento é bon. E, evidentemente, non me gusta falar de plazos porque, teóricamente, os plazos dan para chegar a setembro. Evidentemente, despois hai exposicións públicas, aínda hai, a parte desta e outra, e partimos da base que a propiedade pode apurar e solapar plazos ou pode que non. A todos nos gustaría que sí, e eu quero creer que sí. Pero isto vai permitir revertir a situación actual do Poboado das Veigas, que é lamentable, e creo que é un bon documento. Unha pregunta, nada máis, por rematar tamén co debate un pouco. Que tratamento se lle podía dar a todo isto dentro do plan xeral? Si me podes concretar máis? Que tratamento se lle podía dar ao Poboado das Veigas dentro do plan xeral? Non entendo a pregunta, tesme que concretar máis, sinto moito. O plan xeral, o plan de urbanismo do Concello das Pontes. Sí, hasta aí chego. Ese o plan xeral, ¿no? E as dificultades urbanísticas ou o desenvolvemento urbanístico do Poboado das Veigas. Vale? Digo, como se podría encaixar esta situación dentro do plan xeral? Como se podría contemplar o Poboado das Veigas dentro do plan xeral? O plan xeral regula urbanísticamente o Concello completo. O Poboado das Veigas tamén. Que ocorre? Si entendemos que isto é un tema como outros, aquí estamos e o sabedes, ao longo destes anos estamos aprobando modificacións puntuais de cuestións que teñen unha certa premura e non poden esperar o plan xeral que sigue o seu curso ordinario e que leva o tempo que leva, e evidentemente isto é unha cuestión que entendemos prioritaria e que hai que desbloquear. Se pode esperar o plan xeral? Sí, claro que se pode esperar, pero entendemos que é prioritaria. Procedemos á votación. Votos a favor? En contra? Abstencións? Queda aprobada.